Catro xogadores do Noia Portus Apostoli foron chamados polas súas seleccións. Altamirano, Power, Bruno Gómez e Josian afrontarán diferentes compromisos internacionais. Esta fin de semana non haberá competición ligueira para o Noia Portus Apostoli polo parón ligueiro, pero catro dos xogadores sí que pisarán a pista, aínda que coas súas seleccións nacionais. Altamirano Power foron convocados por Argentina, Bruno Gómez por Xorxia en Netshodan, por Eslovenia. Al vice-eleste de Altamirano Power viaxará a Costa Rica para enfrontarse ao conxunto local o día 4 e o 6. Os dous enfrontamentos serán de carácter amigable. Mentre que Bruno Gómez e Xerxia disputarán o último partido do grupo 2 da Main Round do Clasificatorio Mundial 2024. Visitarán a selección de Béxica o martes 7 a 7h30 da tarde e o farán dende a primeira posición do grupo o contar con pleno de vitorias. E o cadro esloveno de Netxotxan xogará os encontros do grupo 5 da Main Round para estar no vindeiro campeón a todo o mundo. Primeiro viaxarán a Montenegro para medirse o conxunto local o vendres 3 a 6 da tarde. E pecharán esta fiesta clasificatoria na casa ante Kazajistán o mércores 8 de marzo a 6 da tarde. Eslovenia é a segunda do seu grupo con 3 puntos de 6 posibles.